un gaiteiro bicolor, unha das moitas especies de libélulas e outros insectos que habitan nas insuas do río Miño. Os participantes no Insua Camp puideron observar e coñecer de preto a fauna e a flora que rodea este espazo natural. Fixérono nunha das actividades que se enmarca dentro deste campamento formativo. O que pretendemos realizar con esta actividade é pois iniciar dunha maneira o máis profesional posible os alumnos no traballo diario de biólogo de campo ou de traballo de un técnico de campo. Tocou armarse de paciencia e prestar moita atención. A actividade dividiuse en dúas partes complementarias na que para unha delas o baño no río Miño foi prácticamente obrigatorio. Estamos recopilando las exuvias de los odonatos, que son la piel que dejan cuando pasan de larva a adulto. Entonces las estamos buscando para poder identificar las especies. Esto es para complementar lo que es todo el muestreo en agua de las exuvias. Aquí estamos capturando diferentes machos, hembras, de adultos y ver también cópulas o tándem. Este é un dos obradoiros que se imparten no Insua Camp. Nesta terceira edición, o estudo sobre os morcegos ou libélulas foron os puntos fortes deste espazo formativo que acolle a rapaces chegados de diferentes puntos da península. Todo empezou por unha profesora que tenía de biología, que estudia con murciélagos, e me dijo que viniese aquí, que era unha oportunidade para aprender, e eso, por eso mismo foi. E agora estou alucinando. Non podemos deixar de mencionar a paisaxe única e excepcional sobre a que se imparten estas actividades. As insuas do río Miño conforman un espazo natural e privilexado no que existen especies moi variadas e incluso algunhas delas en perigo de extinción. Aquí temos Oxigastra curtisi, que é unha libélula moi ameazada, que solamente hai en algunhas zonas de Europa, e que aquí nas insuas do Miño temos unha poboación moi interesante, unha especie que ademais está catalogada no catálogo galego de especies ameazadas. Unha experiencia inmellorable para observar de preto a fauna e a flora que rodea o río Miño.